Agora o que temos que conectar é con un punto... Peliagudo. Sí, eu creo que nunca fixemos esta conexión, pero temos que facelo. Tiña que estar aquí o noso compañeiro Marcos Pereiro. A canto lle deu a acabar o son misterioso e saíu fuxindo como a alma que leva o demo. E a onde? Cara onde foi fuxindo desa maneira? Cara ao baño. Monitores Marcos, que yo non oigo nada. está todo ben, Marcos? Marcos. Marcos. Ai, Dios! Ai, ai, ai. Se non é antes e despois. Pero que facedes aquí? Chicos, un pouco de día. Estamos preocupados por ti, Marcos. Estás ben? Sí. A ver, eu... Mira, non vos escoito moi ben. Vou ser sincero, vale? Non vos escoito moi ben, pero estou ben. Pensei que estaba mellor, pero houve un momento, despois do hipo, que empezou, atacou o estómago, e todo isto por intentar gañar a Toñito de Poi. Eu dixen que iba a ser... Eu dixen que iba a ser prudente, que este era un reto complicado, sinto por ti. Pode quedar clausurado xa para sempre, pero isto quero dicir aos nenos que non intentedes demostrar que sodes mellor que ninguén. Non. Sede vos mesmos. Vos mesmos. Non intentedes por facer algo, metervos nun follón ou que vos perjudique a salud. Cultivadamente que non compara nin mide, cultivadamente que non tenta competir. Vale? Ten que presentar a voltas co prato. Non sei se estará en condición de facelo. Claro, é que a mí me está... Eu misterioso. teño como se fose un canal de tipo, como un cráter volcánico que me está así. Estou falando aquí en plan normal, pero estou, vamos, estou constriñido. Pero tes máis aguante que él, ao final, Sí, pero fíjate que mensaxe tan bo dou, mira, solo por ese mensaxe despertoulle esa sabiduría. Hai que cultivar, queridos niños e niñas. Hai outra cosa que me preocupa moito. A mente que non compara, ni mide, nin compite. Cada un de nós vimos cunha luz especial e única, que só por eso temos un talento infinito que non necesitamos. Tendes máis picante por aí para Toñito, por favor. Que non hai maneira de que cale. Que tal, Lolo? Estás